A falta dun mes para que remate o prazo para que a rehabilitación integral da Ponte da Barca estea lista, a Xunta de Galicia asegurou esta mañá que o Concello de Pontevedra non deixa facer traballos nocturnos á empresa que executa as obras. Os traballos nocturnos eran unha planificación das obras acordada e abordada cos diferentes concellos, con o Concello de Pontevedra, con o Concello de Pollo, e nos estamos encontrando que non nos está permitindo do lado de Pontevedra realizar traballos nocturnos. O Concello respondeu ás declaracións da Conselleira de Infraestruturas e Mobilidade asegurando que se separaron as obras foi por protestas veciñais. Creo que houve unha vez que se estaban facendo obras pola noite, foi a policía e as obras paráronse, foi a policía porque houve unha queixa veciñal de que había moito barullo, foi a policía e a obra parouse porque non tiñan permiso para traballar de noite, non se puxeran de acordo con ninguén, non pediran nada, non falaran con ninguén. Polo tanto, a policía fai o seu traballo e para a obra, que é como funciona este Concello, as cousas que teñen un procedimento fanse de acordo con ese procedimento e se a policía nese momento considera que hai que parar, pois párase. Ante esta situación, a Xunta informou que a partir do vindeiro luns pecharase un carril, evitando que isto afecte as horas puntas da mañá. Polo tanto, dende a semana que ven e ata que rematen as obras, a Ponte da Barca será soamente de saída. O concelleiro de Mobilidade asegurou que o goberno local está de acordo con este corte ao tráfico e mostrou a súa colaboración coa Xunta para que a obra estea rematada o antes posible. En absoluto se lle proíbe a Xunta facer todas as obras que sexan necesarias en Pontevedra de todo aquel xeito en que o precise para que a obra saia ben. Alguén debeu informar mal a conselleira para que isto saia nesta liña, porque incluso se lle ofreceu no seu momento a Consellería cortar a Ponte da Barca enteira para que a obra se poida facer do mellor xeito posible e nas mellores condicións para que esa obra se remate axiña e ben. A Xunta cree que os traballos de rehabilitación da ponte estenderánse ata finais de marzo.